Ela quería unha empanada de troita, buscou a receita nun portal de internet. Finalmente achou a resposta: www.empanadas.net. A tarde era curta, fame era moita, apuras agrario, non hai tempo que perder. Fixo a masa, picou a cebola, marchou para a praza con todo a medio facer. Porque ela non tiene troitas, don Luis o pescadeiro era a súa salvación. Pero a él non lle quedaban xa moitas, con iso non lle daba nin pra media ración. Marchou moi triste para casa, pero finalmente atopou a solución. Colleu a cana, limpou a nasa e marchou para o río cantando esta canción. Polo río, polo río, polo río, a troita saltando vai. Ainda que corras, ainda que escapes, na empanada vas a acabar. Kilo e medio de troitiñas, rebozadas en fariña con a magra de chamón, pequeniñas, churrascadiñas, 4 kilos de cebola facendolles de colchón. Pero elas non son felices, basta que sagraniñas bote un pouco de sal. Coche bandexa xercitando os bíceps, metes no forno, tabadiñas con albal. E agora xa saíron, xa saíron, xa saíron as troitiñas do forniño. Hai que comelas, hai que papalas, foron feitas con cariño. Eu quero unha empanada de troita, desa que Sagrario me fai tan ben. Unha empanada de troita, busca en .com.net. Colle internet e busca. Eu quero achar, eu quero achar. E vai polo río, con cebola e con xamón. Hai que comelas, hai que papalas, empanadas.com, empanadas.com, empanadas.com.